traballadoras, tan mariñeiras. Que vai pasar con cantos dependen do mar en terra? Transportistas, provisionistas, comercio, servicios. E sobre todo, que vai ser das nosas familias? Como se van pagar os estudos dos fillos? E as hipotecas? Que futuro temos? Se non podemos ir ao mar, que é a nosa fonte de vida. Queremos ser concelleiros, non mariñeiros. Somos traballadores, pescadores, e toda a fortuna que temos é o noso traballo no mar. Se nos quitan o único medio de vida, que vai ser de nós? Por eso, xuntos, máis unidos ca nunca, hoxe saímos á rúa para berrar ben alto. Queremos traballar! Traballar!